Mandou hoxe un amigo un vídeo destes sobre psicoloxía, de cousas que a mí me gustan, que compartimos, non? E falaba de metacognición e tuve un clic, porque eu traballei sempre en departamentos de venda, e fun de vendedora, e tamén traballei en mandos intermedios, formei persoal, e formeime eu moito, non? En venda, marketing, estrategia comercial, cousas. E a metacognición é que ademais eu pensei rapidísimo, dixo eu, metacognición é unha cousa que se usa moitísimo na empresa, axudarlle ás persoas a mellorar a metacognición para mellorar os resultados na empresa. De metacognición, que é pensar sobre os teus pensamentos, pensar en como ti pensas, para mellorar a túa aprendizaxe, o teu rendemento. Non? Na empresa sería isto, ver como ti pensas para crear algo que sexa óptimo, que se dicía antes moito, enfocado aos resultados. Mas na vida, que é onde eu levei a metacognición, é que ás veces dixo eu, como son tan lista eu? Así, sin modestia nin nada. Claro, porque todas as cousas que aprendín na vida, que aparte eu son unha tipa super curiosa, e que toda a vida me estiven non formando, porque a mí me gusta nada estudar, a mí gustame aprender. Pero, sí, formándome logo. Eu eso é como unha cousa que me inundou sempre. Eu se aprendo unha cousa, eu son todo. Eu non son a profesional. De feito, a metacognición é moi útil. A xente se é un pouco sumisa. É que eu isto fui entendendo despois co tempo, non? Esa persoas sumisas collen esa aprendizaxe, isto é o traballo, eu aquí é onde me vou realizar, isto é un máis grande, sí? E úsano, é útil. Enfoca moito as persoas nel. Mas se ti deixas ir isto a toda a túa vida, a metacognición, por exemplo, debería levarte, ou a min levoume, por que penso isto? Non, por que eu penso isto? Porque eu sempre reacciono así ante esta dificultade, que é o que me leva a reaccionar así. É como podo mudar, pensar sobre os teus pensamentos, claro que é maravilloso. Saber como ti aprendes, e coñecer como ti funcionas. Vale, pois agora colles a metacognición, que eu coñecín hai moitos anos, cando había dinosaurios ainda, sendo nova no traballo, e que aplicaba para os resultados, para obter resultados, para que as follas de Excel teñan máis ceros, combina con esta filosofía dos afectos. Pensa na túa estructura afectiva. Porque eu, cando me vinculo, por exemplo, sempre reacciono mal ante unha crítica. Pensar como a crítica dunha persoa que che quere ben pode ser un axente de cambio. Isto na empresa sería back office, postventa. O cliente que chama enfadado, non está contento co produto ou servizo. É unha oportunidade de mellorar o noso produto ou servizo. Vale? Pero isto leveino á vida, porque eu son un todo. É fabuloso. A metacognición, pensar sobre os teus pensamentos. E creo que todo o mundo debería facer.
e que é unha forma de medrar. Lembroume isto e pareceme fabuloso. Que conecta, que eu pensei todo rápido, hoxe. A meditación. Krishnamurti ten un libro que ademais está na rede para descargar gratis, que é La mente en meditación. É moi guai, se buscades na rede podelo descargar en digital, é gratis, está libre de... El explica a meditación dentro de que é moi difícil explicar, non? O estado mental, pero agora que está tan de moda o mindfulness e todo, que ao final o mindfulness é un nome que se lle dá para poder incluir todas as escolas de meditación aí, non? E hai unha forma na que explica que é meditar sería conseguir parar os teus pensamentos e como, non? Pasalos a modo e paralos, unha película que ti agora daslle pausa e miras o pensamento e pensas no pensamento. Ti podelo ver, pensar en por que está aí, non? Analizar ese pensamento. Esa maneira en que Krishnamurti describe nese parágrafo a meditación. O libro está moi ben, como que dá distintas formas, porque a meditación tamén é algo individual, non? Da persoa, e cada persoa tamén a sinte diferente, e esa en concreto, para min é unha descripción dun proceso de metacognición, que é pensar nos teus pensamentos, poder pararte. Isto cando ti estás afeita a facelo, e ao mellor non o pensaches, porque hoxe digo así, non? Pero son procesos que no teu crecemento e na túa madurez vas integrando por aprendizaxe, e ao mellor podelo explicar unha vez que dis, é que eu isto fago así, non? Pero eu sí, eu penso nos meus pensamentos, en por que están aí, e elixo pensamentos, que isto tamén, por iso a metacognición e a meditación hai moita relación entre elas, non? Elixo os pensamentos. Elixir os pensamentos, que tamén se fala na meditación, como ilos pasando e dicir, a min, por exemplo, a min este pensamento xa non me vale, non me está sendo útil, porque eu penso isto, por exemplo, unha cousa que me dá medo, penso isto, teño medo, perdo de facer algo e despois quedo con pesar, por poñer unha cousa sinxela, quedo con pesar por non telo tentado. Logo, a min este pensamento non me é útil, porque eu vexo que a xente fai eso e non pasa nada, sabes? Eu teño medo, por exemplo. Meditación e metacognición van aí. Elixo os meus pensamentos, descartos, mudos, e incluso os cruzas entre sí, non? É curioso porque cando no vídeo escoitei iso é metacognición, foi como, espera, a merda esta das empresas. E como eu usala para formar persoal, foi algo que ao final integrei na miña estrutura mental e psicolóxica. É moi guai. A veces digo eso, son super lista. Non, son madura. Moitos anos vivindo no mundo, como diría meu pai, pasei polo mundo, pero tamén deixei que o mundo pasase por min. E todas esas aprendizaxes, todas as metín a min. O que hai que facer, va? O que é vivir?